A Dársena da Pobra acollerá esta vindeira fin de semana unha nova proba de remo coa disputa do Campeonato Provincial de Bateis. Organizada polo Club de Remo Pobra e a Federación Galega de Remo, na proba participarán todas as categorías dende a levín absoluta. Vimos de un fin de semana de bateis aquí na Pobra, no que tuvemos a bandeira do Concello e temos a final de finais, e continuamos outra semana máis, que é xornada de sábado e domingo, e no cual esperamos ter máis ou menos o mesmo número de rapaces, na beira de 600 rapaces e 12 clubs. O sábado é clasificatorio para o domingo, das diferentes tandas, salirán, se hai dúas, os dous primeiros de cada tanda, máis o mellor tercer tempo para o domingo, para as finales. O campeonato servirá ademais de clasificatorio para o campeonato galego. É clasificatorio para o campeonato galego, que se vai disputar a vindeira semana en Bueu, e este, a súa vez, será clasificatorio para o Campeonato de España, que se vai disputar na localidade de Casturdiales, en Cantabria. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de probas, cun gran impacto económico e social na vila. Creo que é unha obriga que temos desde as administracións locais, apoiar aos clubs locais, tanto económicamente como con diferentes medios e recursos, e, sobre todo, para min o máis importante, que eu digo sempre, non poñendo paus nas rodas, é dicir, canto menos estorbemos, pois casi hasta mellor, para que se podan celebrar todo este tipo de eventos. Bueno, claro, calquer evento deportivo, por exemplo este, que é un campeonato provincial, e independentemente sendo máis pequeno en canto a importancia, por dicirlo de alguna maneira, sempre move moitísima xente, sobre todo cando estamos falando de categorías pequenas que moven familias, e iso ao final acaba repercutindo no Concello, dinamiza todo o que é a parte da hostelería.